Eladio Santos, subdelegado do Goberno en Ourense, analizaba hoxe diferentes cuestións sobre a actualidade da provincia e o seu futuro, comezando polos orzamentos que se reciben do Estado. Estamos nun momento de transformación importantísimo e eses cartos están conseguindo máis a voluntade e a determinación e a valentía do Goberno, están conseguindo unha transformación económica do país que todos coñecemos polos datos que estamos escoitando últimamente na prensa, unha transformación estrutural do paro, unha reducción do paro, un aumento da seguridade de afiliados á Seguridade Social constante, que era un problema estrutural, entre outras cousas, pola perda de natalidade e o descenso demográfico, que xa era un problema moi estrutural e que podería afectar as xeracións vindeiras, estáse modificando. Sobre a conexión de Valdeorras con Ourense tamén se manifestou. Un dos obxectivos máis claros que teño é mellorar a comunicación co Oriente Ourensán. Ese é un obxectivo que, personalmente, vou intentar xestionar para conseguirlo, para conseguir avances. Porque sí que hai situacións que están mal, incluso o tema da Nacional 120 está moi mal, hai que decirlo, e, polo menos polo que me respecta, todas as xestións, e a semana que ven xa teño unha reunión con xente responsable en ese sentido, van a ir, además de mellorar as infraestructuras de toda a provincia, creo que iso é unha cuestión moi necesaria.